con alma e vou vos falar da importancia do reciclaxe. O reciclaxe é moi importante para manter os ríos e mares limpos e tamén os aires, o aire das grandes ciudades. Sempre deberíamos reciclar todos e estas son as primeiras razones. Primeira, usamos, ahorramos energía. Segunda, luchamos contra el cambio climático. Tercero, usamos menos materias primas. Cuarto, creamos puestos de trabajo. Y quinto, cuidamos el medio ambiente. Eu chamome Víctor e vou falarvos dos tipos de contenedores. O contenedor verde sirve para botellas, vidrios, tamén vidrios rotos. O gris sirve para materiales biodegradables. O azul sirve para todo tipo de papeles e cartones, revistas o periódicos. O amarillo sirve para plástico. Hola, chamome Alma, vou falar do punto limpio. O punto limpio é onde se botan os electrodomésticos, as cousas que xa non sirven para reparar. E sempre con permiso do ayuntamiento. Ali levanas a un sitio para reciclarlas. Eu chamome Iria e vou vos falar da contaminación do ano 50. Haberá cidades desaparecidas polo aumento do nivel do mar, debido ao desexo dos polos. Se seguimos botando plásticos ao mar, moitos dos seres vivos morrerán intoxicados. Chamome Gabri e vou vos falar das illas de plástico. As illas de plástico son unhas illas formadas por plástico. E a maioría dos animais morren por comer as illas de plástico. Por exemplo, a balea, que para comer o plátano ten que abrir a boca e comerse todos os plásticos. Eu chamome Daniela e vou vos falar de como aforrar auga. Como aforrar auga? Podemos aforrar auga en vez de bañándonos, duchándonos para non gastar tantos litros. E cando estamos ensabonando os platos para non gastar tanta auga, cando non a estamos usando, podemos cerrar a villa, tamén lavando os dentes. Se deixamos o grifo aberto, goteando, pode chegar a de 80 a 300 litros ao día. Eu chamome Iván e vou vos a falar de como aforrar electricidade na casa. Primeiro, facer un uso responsable e racional dos aparellos eléctricos. Segundo, cando se sae dunha habitación, apagar as luces. Terceiro, desconectar sempre os aparellos que non se están usando. Catro, marcar electrodomésticos electrodomésticos de bombillas de baixo consumo. 5. Aproveitar ao máximo a luz solar. Ora, chamame Hugo, vou falar dos petroglifos. Os petroglifos se hacen con pedra fai de miles de anos. E en barro hai tres petroglifos: Castro Loureiro, Loural e os tres de Cadeso. Eu son Iker e vou falar dos tipos de petroglifos. Os representativos simbolizan figuras ya sean humanas, huellas de pies, animales, jirafas, leones y tercera. Objetos representan objetos, flechas, lanzas y barcos y carros. Eu sou Leo e vou vos falar dos tipos de petroglifos. Os antropomorfos son os que teñen forma de personas e os geométricos os que teñen formas de curvas e figuras.
Eu chamo-me Brais e vou-vos falar das causas dos incêndios. Pode ser por unha chispa ou por unha queima de rastroxos. É intencionado e pola vontade expresa de facer queimar unha zona. Eu chamo-me Iker e vou vos falar das consecuencias dos incendios. Consecuencias negativas: interrompese os ciclos naturais dos montes, desaparecen as especies nativas e aparecen plantas invasoras, que hai plantas que crecen co fogo, e cando hai fogo as plantas crecen e matan as plantas boas. Aumentan o efecto invernadero ou cambio climático. Desgastan o chan favorecendo incendios e desprendementos de terra, que eliminan os árboles e todo, entonces queda herba seca e a terra pode se desprender a donde están as personas. Consecuencias positivas: limpan a materia morta ou descomposición, que cando un animal morre no monte, salen como uns polvillos que son tóxicos, e cando ven o lume arrasa con todo, entonces eso foi que ese polvillos non estén. Hola, eu chamo-me Lucía e vou vos falar de canto papel se pode facer con unha árbore. Nun día podense talar 42 millóns de árbores. Con unha árbore podense facer 12.000 follas de papel. E para facer papel utilizanse as madeiras blandas como pino e abeto. E para facer cartón as madeiras duras como o abedul. Hola, eu chamo-me Ricardo e vou vos a falar das árboles para reforestar. Vos vou a falar do pino máis do eucalipto. Eucalipto cada ano medra un metro. E pode chegar a medir entre 40 e 60 metros. E o pino medra 50 centímetros cada ano, pode chegar a medir 20 e 25 metros e algunhas veces hasta 40. Eu sou Candela e vou vos falar de como podemos colaborar sin plantar unha árbore. Primeiro, usar papel reciclado. Segundo, restar libros. Terceiro, usar libros electrónicos. Cuarto, no imprimir entradas. Quinto, consumir productos que no dañen el medio ambiente. Eu chamo-me Alexis e vou falar dos árbores tipos de Galicia. Nos montes galegos temos carballeiros, os carballos producen landras que serven para que se alimenten os porcos. Tamén hai soutos que están formados por castanos. Hai loureiros, ameneiros, solxeiros e loureiros. Nos montes, cando hai moita variedade de árbores, chamase fraga. Espero que habéis aprendido moito e que vos gustase. Moito. Moito.